A pesar da chuvia, os veciños de Ribadumia saíron á rúa para reivindicar unha atención sanitaria de calidade. O centro de saúde da localidade leva meses no punto de mira polos recortes do Sergas, a pinga que rebordou o vaso o anuncio da Xunta de non cubrir a praza do médico de familia que está de vacacións. Un doutor, por certo, que non volverá a pasar consulta porque despois dos seus días de lecer vaise xubilar. No centro de saúde só traballa actualmente un facultativo. Estánse dando casos de que hai listas de espera para 20 días. Eso non é normal. 20 días nun mes de agosto con tanta poboación por aquí, tantos visitantes e mesmo a nosa propia poboación que está nun caso de desatención de facto, porque estamos sin doctores, porque xa vedes que en calquera momento ten que sair e queda o centro pechado, no século XXI non é de recibo isto. A concentración foi impulsada polo PSDG e contou co apoio de máis dun cento de veciños. O vociro dos socialistas na localidade agarda que estas medidas de presión dean os seus froitos e que a Consellería de Sanidade acabe respondendo ás demandas dos usuarios do ambulatorio. Nos agora veremos a ver como responde a Consellería e veremos a ver se toman cartas no asunto. O que non é de recibo é que nós teñamos sempre, todos os anos, en estas datas, estes casos. E ahora mesmo agravado co caso de que un dos doutores vai a xubilar e non hai previsión de que se repoña a plaza. Con tal motivo, que pasa? Vamos a estar así todo o ano agora, a partir de agora aquí en diante? Pois non. Nós consideramos que iso non é admisible e a Xunta terá que tomar unha decisión. A situación tamén é complicada en Ribadumia para os nenos e as nenas. Ata o momento no ambulatorio había un pediatra compartido coa illa. Agora foi enviado ao Grove en contra da súa propia vontade. Hai nenos e nenas que se están tendo que desplazar fora da comarca, incluso. Fora da comarca porque non teñen acceso a outros doutores. E ademais teñen eses nenos esa sorte de que teñen ao mellor un pai ou unha nai que vive en Marín ou que ten pais en Marín, que ten todavía acceso ali ao centro médico. Senón, que farían eses nenos? Eu non sei que farían, realmente. Apoiando as demandas dos socialistas, varios membros do goberno local, entre eles o alcalde da localidade, o independente David Castro.